Como eurodeputada galega, quero aquí trasladar os mandatos que me deron os votantes para paralizar o proxecto da macrocelulosa de Altri na Galiza. Un proxecto que degrada o medio ambiente, a paisaxe, a agricultura, as augas, a ecoloxía e o modo de vida de todo un territorio. As multinacionais chegan, rapiñan os nosos recursos e logo van embora. Na Galiza negamos a que isto siga sendo así. Os fundos europeos deben ser usados para combater o despoboamento, para realizar infraestructuras de uso colectivo necesarias e non para destruir a nosa terra. A resposta social a este proxecto é denunciada na Comisión de Peticións do Parlamento Europeo e vai traer o 3 de outubro a representantes da plataforma Ulloa Viva que reúne a numerosos colectivos a explicar por que este proxecto vulnera directivas europeas. O Partido Popular galego e español xa está a manipular para impedir que a voz do noso pobo chegue comigo a este Parlamento. Por iso, neste primeiro plenario, que saiba o pobo galego que aquí me vai ter para lutar para que esta macrocelulosa sexa parada. Altri non.